A Deputación financia con 300.000 euros os servizos de socorrismo das piscinas e praias fluviais de 40 concellos da provincia. O Boletín Oficial da Provincia publica hoxe a concesión de subvencións para servizos de salvamento en concellos do interior da provincia, que financia a Deputación da Coruña con 302.165 euros. A través desta liña de axudas, 40 concellos da Coruña custearán os salarios dos socorristas, que traballarán este verán nas piscinas, praias fluviais e outros espazos acuáticos municipais. As achegas da Deputación van dende os 3.521 aos 10.000 euros, segundo as necesidades estimadas por cada concello. A comarca de Santiago, ao contar con maior número de concellos de interior, concentrará máis da metade das axudas, un total de 155.248 euros. Na zona do Barbanza, a Deputación financiará a contratación de socorristas nos concellos que non teñen costa, Lousame e Mazaricos, achegando un total de 15.563 euros.